A importancia de comer ben e as pautas para seguir unha alimentación saudable centraron a xornada formativa que compartiron esta mañá estudantes do IES Coroso de Ribeira e do IES Pobra. A actividade arrancou cunha serie de obradoiros nos que os alumnos dos ciclos de dietética e os de industrias alimentarias compartiron experiencias sobre os hábitos de alimentación. Y ya lo habíamos hecho el año pasado y es un poco para conocer los hábitos alimenticios que tienen la gente del instituto, y pudimos observar que bueno, hay un poquito de deficiencias en algunas comidas, y nosotros lo que hicimos fue corregirlos o apoyarlos o darles una serie de pautas para mejorar un poquito la salud. O obxectivo desta iniciativa é fondar nas pautas de alimentación dos adolescentes para corrixir certas tendencias nocivas e promover unha dieta saudable. Foi unha iniciativa que se nos ocorreu debido a que estamos detectando unha necesidade no alumnado. Vemos que hai unha alimentación moi deficitaria e tamén vemos que nosos alumnos día a día chegan ao centro sin almorzar. É un problema grave, a verdade, porque ao largo da mañán, que pasan aquí tantas horas, notamos que teñen menos enerxía, que teñen algunhas secuelas, e dixamos, vamos a promocionar, porque eles aquí cociñan, pero non saben o que é saudable, e vamos a facer esta colaboración. Tras unha serie de charlas, os estudantes do Centro Ribeirense elaboraron un almorzo saudable a base de froita de tempada que compartiron entre todos os participantes. Imos ir á planta a degustar todos xuntos un pequeno almorzo saudable, consistente en pinchos de froita de temporada, e despois tamén pan tumaca, pan con tomate. E todo isto están elaborando os rapaces de básica. Estaba viñeron cedo e ora tamén dentro un ratiño acabarán de elaborarlo para telo todo fresquiño e presentado para cando vayamos os 80 participantes a comelo ali.